boa tarde a todas e a todos. Grazas por vir. Quero comezar agradecéndolle a Cartabón, que sempre nos abre as portas tan gentilmente. Dende o BNG observamos a necesidade da formación continua dirixida tanto á militancia en cuestións actuais sen descuidar a nosa historia. Non deixa de ser certa a frase que só coñecendo o pasado podemos entender o presente. Dende a área de acción social estamos organizando unha serie de eventos formativos de carácter de temática temporal que precisamente teñen por obxectivo ampliar o coñecemento xeral tanto da militancia como de simpatizantes e que non son estrictamente de índole política. Cuidamos que tan só dende o coñecemento poderemos valorar e pôr en valor o noso patrimonio tanto material como inmaterial. Por iso temos hoxe aquí a doutora en Filoloxía Galego-Portuguesa e profesora de Filoloxía Galega da Universidade da Coruña, Goretti San Martín Rei, compañeira do BNG e membro da súa Executiva Nacional. Goretti é unha persoa polifacética que combina o académico co político. Actualmente é vicepresidenta da Deputación Provincial da Coruña e no plano académico as súas liñas de investigación céntranse na formación da lingua literaria galega do século XIX e tamén sobre a época das Irmandades da Fala. Como breve introdución, direi que as Irmandades da Fala foi unha organización nacionalista galega activa entre 1916 e 1931 e coas Irmandades da Fala comeza asumiu o movemento galeguista por primeira vez o monolingüismo en galego. Antón Vilar Ponte, un dos seus fundadores, deixou escrito na súa obra de 1916 que a nosa lingua é o camiño de ouro da nosa redención e do noso progreso. Sen a lingua, morreremos como pobo e nada significaremos endexamais na cultura universal. Eu penso que as únicas setas que van sempre rectas a furar o branco do futuro son aquelas que se lanzan valéndose do arco da nosa lingua, xa que só entón nos mostramos orixinais. Eses que viven de costas as orixes dificilmente poderán redimirse da servidume do mimetismo. Que cousa máis orixinal que a lingua dun pobo, xerada por accións e reaccións seculares entre o home e a natureza, para facelo diverso no universo. E xa sen máis, pois deixo-vos con Goretti. Ben, moitas grazas a Elsa polas súas palabras, moitas grazas a Cartabón por facer que viñese coñecer este espazo, que xa eran horas de non vernos única exclusivamente nas feiras do libro, e tamén grazas a vos por vir un venres pola tarde, sempre nos custa, non? A verdade é que ter un pouquiño de tempo libre e dedicalo a saber un pouquiño máis algo sobre, pois, neste caso centrado, as Irmandades da Fala é algo tan amplo que poderíamos estar falando desde hoxe até dentro dun mes. Daquela eu voume centrar nun aspecto moi particular e mesmo dentro dese aspecto particular a escoller 3 ou 4 cuestións simbólicas para cando menos deixar así un panorama xeral do que significaron por algúns exemplos que a min me parecen significativos e despois pois poder deixar que tamén faledes vos se queredes, non? En todo caso, non? O centro da charla, o centro do que vos vou contar refírese concretamente ao que é a política lingüística das Irmandades da Fala, a como foron pois un proxecto totalmente pioneiro de planificación sociolingüística sobre o galego, como foron elas as que comezaron realmente a decidir pois que é o que querían facer coa lingua galega desde unha perspectiva de facer un diagnóstico da realidade e desde a perspectiva de decir como ese diagnóstico da realidade hai que trasladalo en distintos ámbitos. Evidentemente iso está ligado coa historia, iso está ligado coa política, iso está ligado, entrelazado coa economía, iso está ligado coa aposta, non, polo país que fixeron as Irmandades, non? O primeiro que teño que comentar, que quero trasladarvos é que as Irmandades da Fala son grandes descoñecidas. Sabemos o nome, mais poucas persoas leron textos das Irmandades, non? O que coñecemos é a xeración nós, o que coñecemos ao final é unha derivación literaria das Irmandades da Fala que sí que pois todo o mundo leu e coñece a Otero Pedrallo, a Risco, coñecen aos grandes escritores, tamén, en algún caso, teóricos, non, do nacionalismo, mas fundamentalmente escritores, literatura ligada á época das Irmandades, a través do que
foi ese movimento tan forte, literario, potentísimo, ademais moderno, innovador, que conseguiu ademais romper fronteiras. Ese movimento da xeración nos opacou moito o que significaron as irmandades, que era un movimento, claro, que podemos dicir, en principio moito máis modesto, no comezo moito máis humilde, máis que tiña, desde logo foi, ademais de ser o piar fundamental, que conseguiu logo que a xeración nos, o grupo nos tivese todos eses logros, conseguiu fundamentalmente chegar a ampliar, a vertebrar o conxunto do territorio. Quen fixo iso posible foron as Irmandades da Fala. Entón, quero partir dun elemento fundamental, o grande salto que dan as Irmandades da Fala no que se refire a política lingüística, no que se refire a planificación de que queren facer co país, é pasar de ter única e exclusivamente unhas apostas, unhas ideas sobre a lingua que partían da base de individuos, persoas que facían esas consideracións, a termos agora un grupo organizado e planificado que di, imos crear o espazo necesario para que algo poida acontecer, para que algo grande poida acontecer. Iso justamente foi o que fixeron. A outra cousa é que logo se viran truncadas algunhas das cuestións que eles querían levar a cabo. Mais o fundamental era iso, deixar iso feito. Se vos fixades que hai antes das Irmandades, bueno, todo o mundo non imos facer un repaso histórico porque senón xa me empezades a tirar pedras, non, e tal, de decir, eso, temos voces importantísimas dicindo cuestións sociolingüísticas de primeira orde que as Irmandades aproveitaron como non podía ser de outra maneira, desde as voces de Sarmiento, xa na etapa da Ilustración, a Xoán Manuel Pintos, que deixou, algúns textos importantísimos para a historia da sociolingüística galega, a propia Rosalía, moitas veces desconsiderada, considerada como escritora, pero non considerada como sociolingüista, sobre todo nos prólogos, nos prólogos importantísimos a Cantares Gallegos e a Follas Novas. É unha persoa en que se pode ler tamén a súa obra como obra dunha persoa que tiña unha fina concepción de que lle acontecía a lingua e cales eran os seus problemas naquela altura. Tamén temos a Murguía. Murguía deixounos realmente reflexións fondísimas. Murguía dixo nese discurso de entrada na Real Academia Galega, que alguén non quere que se chame real, pero vamos, de entrada na Academia Galega, dixo aquelas palabras, era o ano 1905, dixo aquelo de que cando ele era neno, as clases altas que o rodeaban a él, todas as persoas de clase altas falaban galego, e que en 50 anos de repente iso desapareceu, e di moito cambiou o mundo, non? Eu que vivín tanto, non? Murguía, que aínda morreu décadas despois, di, como este salto, non? Do 19 ao 20, e el xa estaba vaticinando o que ia vir, non? O que estaba aí, perdeuse o uso do galego por parte das clases altas, non hai xente que o fale. Cando eu era neno, todos ao meu arredor, non importaba de que clase social fosen, falaban galego. A conciencia grandísima. Nós tamén temos unha conciencia moi importante de cal é o problema máis grande que ten o galego desde que nós éramos nenas, algunhas, a inmensa maioría das persoas que estamos aquí, non outras, a hoxe. O cambio máis grande cal foi? Desde hai 30 anos a hoxe, 40 anos a hoxe. Desde que nós éramos nenas a hoxe. A ver se Vigo como cidade non vale para isto, ten que valer. Santiago, que é unha aldea, sí. Cal é o cambio máis grande que nós podemos decir hoxe, a respecto, non, de hai 40-50 anos, igual que Murguía di, as clases elevadas deixaron de falar galego, aquí hai un problema. Ese problema viron as Irmandades, van o recoller. Desde a perspectiva de hoxe, é evidente que o problema máis grande é que as xeracións novas, os nenos e os nenas, deixaron de falar galego, non mesmo, non, en unhas cantidades que é o que tal, non é unha, dúas, nin tres, senón que é case, ao final, minoritarísimo uso do galego entre os nenos e as nenas, non? Ese é algo en que seguramente coincidiríamos todas as persoas que estamos aquí. Este é o grande problema do galego, que os nenos e as nenas non falen galego. Pois Murguía, xa digo, deixou reflexións importantísimas, e tamén as deixou un home que é predecesor claro das Irmandades da Fala, e quizáis a súa obra, se fose máis coñecida, sí que se vería moi claro cal é a diferenza entre Irmandades da Fala e unha persoa que desde logo fai unhas análisis moi lúcidas, unhas análisis moi rigorosas, unhas análisis moi serias, mas que son únicamente da súa colleita, que non a socializa, e daquela non é capaz de chegar a ver que ese é un problema, digamos, colectivo e que se pode resolver colectivamente. Esa persoa é Manuel García Blanco, un profesor de filosofía, da clases
Humanidades nun instituto de Lugo e escribe un libro moi importante no ano 1912. E sabemos que as Irmandades da Fala comezan no 1916. No ano 1912 ele escribe un opúsculo, realmente un libro, decimos, é un folletiño. Se estivese escrito en galego, pois sería probablemente o primeiro folleto sobre sociolingüística galega. Titúlase Consideraciones sobre la decadencia y la rehabilitación de la lengua gallega. E el di cousas importantísimas, non? Di cousas de que para a solidariedade do país, para o conxunto do país, é crucial ter cohesión lingüística, que o que non pode ser é que o país estea rompendo en anacos, que sexa que os das cidades falan castelán, os das aldeas falan galego, que os das clases altas falan castelán, os das clases baixas falan galego, que en uns contextos se fale castelán, noutros galego. E mete moitísimos elementos de xuizo para dicir que non pode ser que aquí teñamos un uso do galego que parece que imos a máis e parece que hai xente que pon a medalla de galeguista e logo resulta que esa medalla de galeguista só vale para os libros, para a literatura, para a poesía, mas esa medalla de galeguistas non está acompasada co uso que fan na súa casa, co uso que fan, pon el moitas veces, pois nas dedicatorias dos libros, no uso que fan pois no mundo da xustiza, no uso que fan nos ámbitos cultos. E di, isto non pode ser, e tampouco pode ser que moitas destas persoas que logo recitan poemas en galego, logo saian de recitar poemas e falen non castelán. Claro, que sobre iso tamén poderíamos transpor non o mundo de hoxe en cantidade de exemplos. El pon, a verdade, moitísimos exemplos e di que así non se pode seguir, e el di que se está sustituindo o galego, a verdade que ten frases e ten tamén moitísimas referencias a algo que trataremos despois, moitísimas referencias xa a algo que foi un clásico tamén na historia da sociolingüística galega, que é o recoñecemento, a posta polo menos diante dos ollos, logo a xente non o quiso recoller, de que as mulleres falaban menos galego que os homes, as mulleres, sobre todo, de clases medias e elevadas, as mulleres de clases altas, por suposto, cruzando xénero e clase, non de outra maneira, pero dio moito, pois esa cuestión de que ao final, se son mulleres, parece que se ven moi afectadas, que as estigmatiza moito usalo, e entón di que aquí vai haber problemas e todo. Claro, cal é unha das cuestións en que a obra de Manuel García Blanco acaba caendo en por sí, que Manuel García Blanco escribe isto ano 1912 en castelán. O caso é que el mesmo xa o recoñece e di, isto unha persoa soa non pode facer país, e entón el di, hai un momento na nota que pon, que no texto poñía, e lo que en orden a isto tendría positiva eficacia sería el ejemplo que ofreciese la vida práctica, no tan solo la vida literaria de las personas distinguidas y celebradas por sus hábitos de estudio y sus dotes de ilustración. Mas tales ejemplos escasean, tanto como sobreabundan las estériles excitaciones sentimentales, líricas, escritas casi siempre en castellano, para mayor contraste. E entón pon unha nota e di, en el presente trabajo se incurre en la misma falta que se censura. Su autor tiene que declarar aquí que no se ha resuelto a escribirlo en gallego porque, aunque es la regional, la lengua en que oralmente suele expresarse, a mucha honra lo tiene y no le sonroja confesarlo, en su comunicación ordinaria, también desgraciadamente le alcanza la común ignorancia de su empleo gráfico, ignorancia muy superior a la que revela, y no es poco, respecto del castellano. Pero ¿qué importa al mundo una inconsecuencia más? É dicir, que el pois fai isto. Este é, digamos, o principio das Irmandades da Fala. O principio das Irmandades da Fala é coller o que di Sarmiento, é coller o que di Pintos, é coller o que di Manuel García Blanco, é coller e traducilo ao galego e adaptalo, poñer tamén nas súas propias palabras. Nun dos primeiros números da Nosa Terra dice, eles non o coñecen, non teñen relación con el inicial, e Manuel García Blanco non quixo unirse ás Irmandades, pero chegou a nos un folleto interesantísimo, di cousas que son importantísimas a respecto do uso do galego, do que habería que facer, de como podemos levantalo. Non sabemos quen é este señor, pero nós o que imos facer pois é traducilo e tal. Non o traducen literalmente, senón que se vos fixades na traducción, pois eles comezan a cambiar regional por nacional, isto por colectivo, comezan a dicir, cando ele fala con palabras abstractas que queren parecer así moi sesudas, eles din porque isto é por culpa dos ignorantes, é por culpa, e eles comezan a concretar, non? Comezan a facer pois iso unha adaptación
preocupación clarísima dicindo, pois, o que temos que facer nós é beber disto, pero adaptalo a esa ideoloxía prenacionalista coa que están comezando, a esa ideoloxía prenacionalista que hai pois alrededor do ano 16, non? E que logo vai dar lugar a partir do 18 xa a ideoloxía nacionalista que defenderon as irmandades desde os primeiros momentos. E claro, nesas preocupacións sobre a coherencia lingüística son unhas das preocupacións maiores, é un dos elementos maiores que les ven neses momentos. Aquí non se pode ser galeguista a tempo parcial, non se pode ser galeguista só nuns usos e non noutros. Aquí temos que conseguir que haxa coherencia entre teoría e práctica, e de aí que dixesen, señores, aquí este é o momento de dar un paso máis, un paso adiante, e pedirlle a todo o mundo que use o galego en todos os ámbitos. É así como superan desde unha perspectiva colectiva, digamos, a todos eses precursores antes que había de maneira particular, non? Fano creando, é certo, moitísimas ferramentas. Fano creando no seu momento, pois, o que foi o Seminario de Estudos Galegos, pero antes o Conservatorio Nacional de Arte Dramática, decidindo, pois, que había que facer un xornal a nosa terra, decidindo que había que traballar tamén desde o mundo do ensino creando as escolas das irmandades, decidindo que había que levar as irmandades da fala non só nun lugar e nun espazo, senón expandelas por todo o país. Ese é justamente facelo desde unha maneira de decir temos que ver conxuntamente, non? Hai un estudo, desde logo que eu recomendo moito, un traballiño pequeno feito por Margarita Ledo Andión sobre justamente non da fenda ao bucle, e falando un pouquiño pois como eles conseguiron esta idea de ver colectivamente, de ver conxuntamente, facendo posible a coherencia entre teoría e práctica. Ese é o elemento fundamental das Irmandades da Fala, coherencia entre teoría e práctica. E niso eu voume fixar fundamentalmente nunha persoa, non? Unha persoa moi coñecida, aínda que tamén moi descoñecida, as dúas cousas, non? Que é Ramón Vilar Ponte. O pequeno dos Vilar Ponte, sabedes que hai tamén unha especie así, non de competición, pero sí de debate alrededor de quen creou as irmandades, se Antón ou se Ramón, non? Entón, Antón, porque lanzou o folleto, Elsa fixo referencia a él, Antón era xornalista, tiña os medios, tiña a posibilidade de facelo, Ramón non. Ramón era un home moito máis introvertido, era un home moito máis serio, Ramón era quen estaba atrás, pero despois de creadas as irmandades da fala, ao pouco tempo, Antón declara que a idea era de Ramón, e que el único que fixo foi levala á práctica. Probablemente non foron os dous, pero desde logo Ramón Vilar Ponte é un gran ideólogo. Ramón Vilar Ponte tivo durante toda a súa vida unha coherencia máxima. Viviu despois do 36, porque Antón morreu antes, desgraciadamente, pero Ramón, que viviu toda a súa vida como se vivise no presente das irmandades. Para el non pasou o franquismo, fixedes que no que escribe con posterioridade, logo iremos, usa sempre o presente, fala sempre da xeración do 16, como el lle chama, dicindo, os da xeración do 16 pensan isto, senten iso, queren unha Galiza sin concesión, sin vergoña, sin claudicación, e sempre se moveu desde unha maneira absolutamente exemplar. Ramón Vilar Ponte foi quen quixo dotar ao que en xeral a cultura galega daqueles ámbitos que non tiña, e por exemplo fixo pois falando de doutrina claramente nacionalista, é un dos grandes teóricos do nacionalismo galego despois de Castelao, é moito máis coñecido, non? A figura de Risco, pero a figura de Ramón Vilar Ponte é fundamental, tamén facendo estudos de historia, dicindo é importante que a xente se coñeza e coñezamos os feitos, non? Que teñen que ver co noso país, e é unha persoa que quixo dotar tamén a lingua galega de estudos. Deixou un libro do que só coñecemos o primeiro capítulo, o feito lingüístico galego, que si realmente non sabemos se o chegou a escribir por enteiro máis dese primeiro capítulo, pero que se ao final o conseguise facer e o tivésemos, non? Sería un libro importantísimo, non? Porque aí, aparte de comezar facendo a historia, toda a historia pois, da época medieval, da época gloriosa, xa entraba tamén a facer descripción dialectolóxica de cal é o estado do galego nos distintos lugares, comezaba a facer descripción sociolingüística porque deixou os índices de cales son os preconceptos que hai nestes momentos sobre o galego, que temos que facer para combatelos. A verdade é que ten unha historia detrás importante. E
Ramón Vilar Ponte foi sempre un radical, un radical deses de que estivo con toda a autocrítica por diante. Ao pouco tempo xa de estar nas Irmandades, de comezar a nosa terra, de comezar todo ese fervedoiro de ideas, Ramón Vilar Ponte plántase cada pouco tempo dicindo non estamos á altura, hai que facer máis, non estamos á altura, hai que seguir, non estamos á altura, temos que conseguir facer aínda moito máis, non? Por exemplo, no ano 1920 escribe un artigo na Nosa Terra titulando Vai sendo hora. E vexadevos, claro, que levaban únicamente 3 anos de vida as Irmandades, e el di, bueno, xa está ben de que até o de agora puidemos ser condescendentes, puidemos decir este é o momento do proselitismo, de facer campaña ca xente, decir que máis ou menos intentar convencelos, pero xa está ben de que nós acabemos dobregándonos sempre e acabemos sendo quen nos pasamos ao uso do castelán. Señores, a partir de agora falemos en galego independentemente do que nos falen. Isto é así, non pode ser de outra maneira. Falen de os nosos interlocutores en castelán ou como queiran, se así lles peta, mas non por iso deixemos de falarlles en galego. É o mínimo que podemos facer. Está claro que a súa crítica a respecto de que ás veces as Irmandades, digamos, non estaban á altura desa política da lingua de que tanto falou o seu irmão Antón e el tamén, desa política da lingua que decían e que a denominaban así, política da lingua, ese non estar a esa altura, que el neste mesmo artigo, ano 1920, di que hai que facer unha liga, algo así como unha subirmandade con aquelas persoas que estén dispostas realmente a levar isto até as máximas consecuencias, a ir moito máis alá. E o certo é que esta subirmandade comezou a funcionar. Hai algúns números da Nosa Terra onde se facía relación de listas de persoas non que estaban dispostas a non seguir con certas incoherencias que aínda, sobre todo nas primeiras etapas das Irmandades, eran lóxicas que estivesen ali, que estivesen en riba da mesa, non? Ramón Vilar Ponte deixou, ademais, unha obra que debería ser de lectura obrigatoria, ainda que, en certa maneira, ten unha parte grande que é moi de simplemente dar conta, denominar as persoas, visibilizar as persoas que tiveron importancia nas Irmandades. Esa obra chamase A xeración do 16. Como aquí algunha xente quería que criticase a Real Academia Galega, neste caso vou no facer. Só neste caso. Ramón Vilar Ponte escribiu, teño por aí unha obriña, un discurso que era para a entrada na Real Academia Galega, escribiu no ano 1951, era cando tiña que defender a xeración do 16, e nesa obra é unha obra onde vai nomeando unha por unha todas as cousas que fixeron as Irmandades, que fixeron no ámbito de dereito, no ámbito da historia, no ámbito do xornalismo, no ámbito da literatura, no ámbito do teatro, no ámbito das artes, foron dicindo unha por unha, non? Porque até tiveron esa ruptura e esa innovación. Fixadevos que unha das soberanías máis importantes que declaran as Irmandades é a soberanía estética da nación, non? É un tema que moitas veces aínda hoxe o temos que reivindicar, non só outro tipo de soberanías, senón tamén unha mirada desde o mundo da cultura, desde o mundo da estética diferente, e iso conseguiu tamén a xeración Nós. El, nese libro de A xeración do 16, aparte de facer toda esa xustiza, aparte de ter todas esas reivindicacións en presente do que acontece, nesa obra vai nomeando unha por unha persoas que están asasinadas, persoas que están no exilio, persoas que sufriron represión, que estiveron encadeadas. Ramón Vilar Ponte, moi pouco despois de que se lese este discurso na Real Academia Galega, colleron e deronlle unha malleira uns fascistas da Coruña. É dicir, que era evidente para moita xente que el se mantiña absolutamente fiel ao que era o espírito, non, anterior á Guerra Civil Española, que sempre o tivo, a pesar, non, de que el puido, con moitísimos problemas desde logo, pero puido continuar no país. Xustamente nesta obra A xeración do 16 acabou editándose no ano 77. Fixadevos que, desde o 51 ao 77, non, 26 anos despois. A Real Academia Galega, normalmente, se algo edita, se algo publica, son justamente os discursos. Hoxe xa están todos na página web, xa os podes ver, os discursos de entrada na Academia. Este non había maneira de que editasen. Por máis de que o fillo e a filla insistían e tal, a filla, sobre todo nos últimos tempos, finalmente tiveron que acabar editando, pero pagando, justamente, os herdeiros de Ramón. Estaba claro que algo molestaba, non é? Estaba claro, estábamos aí
aínda non nuns anos pois moi problemáticos, mas o certo é que a Real Academia Galega non quiso editar algo dunha persoa que foi unha das máis coherentes, non? E foi unha das máis coherentes tamén porque nela podemos simbolizar algo que tiña que ver con iso que vos comentaba anteriormente, da necesidade de facer que o galego fose lingua usual, lingua normal, non? Por iso, as Irmandades da Fala tiñan moito cuidado en cando ían a facer un xantar, cando ían a facer calquera convite, cando ían a calquera actuación, en todo o que entregaban que estivese en galego. Daquela non era tan frecuente, hoxe volve a ser infrecuente, desgraciadamente, pois ver que as cartas, non, dos restaurantes e tal estaban en galego. Eles facían iso. E facían cousas como as que fixo Ramón Vilar Ponte, non? Que se fixese hoxe, seguramente que chamarían a alguén, pois, non sei, pero desde logo de extremista para arriba. Non teño, porque a tiña na facultade, non puiden ir por ela a collela, pero sí que tiña unha copia, non? Esta Ramón Vilar Ponte, cando nace o seu fillo Xaime Vilar Chao, fai como unha especie de recordatorio de nacemento, non? Para entregarlle así as amizades, non? E entón, fixados que pon a foto do fillo e debaixo pon as seguintes palabras. Pon: vera e fixe dun infante galego nacionalista, cicais do único infante que xa no berce, pertencendo a unha familia non labrega nin artesá, ven sendo aloumiñado por seus pais dun xeito consciente e ateigado de intención coas verbas da lingua doce e gloriosa da patria, lingua a que hoxe están facendo resurdir as beneméritas Irmandades da Fala, en Viveiro, a 19 de Santiago do ano santo de 1920. Fixádevos nos datos importantes. O que nos decía Murguía: as clases altas deixaran de falar galego. Por lo tanto, este rapaz que nace nunha familia non labrega nin artesá, por lo tanto, que xa non lle correspondía falar galego porque xa esas clases estaban vendidas ao castelán, aquí ten uns pais que de xeito consciente e ateigado de intención vanlle ensinar, vanlle falar en galego, o mesmo espírito que está detrás das escolas das Irmandades da Fala. Esta é unha tamén das liñas básicas que separan as Irmandades da Falas de todo o anterior. É algo que tamén o dixo, non? Castelao expresouno claramente, logo colleu no Carballo Calero, e sigue sendo pois unha das cuestións básicas da sociolingüística actual, que é falar galego por galeguismo, non? E non por ruralismo, non? Como se dicía na época, falamos galego pola consciencia de, e non porque nos corresponda desde o berce, non? Porque senón con esa idea, os alumnos e alumnas que tiven o primeiro ano que dei clase en Santiago, no Instituto Eduardo Pondal, tiña un curso moi bo que se pasaron medio curso discutindo entre os que eran de Santiago e os que eran das aldeas, e os que eran do Santiago que a culpa era dos das aldeas porque non mantiñan o galego, e os outros que a súa culpa non era, que eles todo o respeto do mundo, pero que eles tiñan que falar o castelán, que era os que lles ensinaran de seu, non? O sea, isto que nos acompañou toda a vida, non? E tal, nas Irmandades da Fala xa estaba clarísimo, vai ter que ver con algo que vou recuperar agora. Fixádevos que en certa maneira o que fan as Irmandades da Fala é devolverlle a Murguía, decir o que vos dixestes temos que cambiálo, exactamente igual que darlle a volta a palabras de persoas que tiñan pois moito predicamento naquela altura, como dona Emilia Pardo Bazán, que dicía tamén que o problema do galego naqueles momentos era que o galego deixara de ser lingua literaria, deixara de ser unha lingua que tivese ámbitos de usos cultos, entón que estaba ben para facer certa poesía, un pouco, pero non para facer algo que fose de altísima calidade literaria. Nese sentido tamén as Irmandades da Fala din, pois agora dona Emilia, conste que Ramón e Antón Vilar Ponte eran moi defensores de dona Emilia Pardo Bazán por moitas outras razóns, pero collían despois e decíanlle neste tema, pois a dona Emilia demoslle a volta o que ela dicía que non o había, coas Irmandades da Fala xa hai teatro galego, un teatro ademais que tivo moitísimos problemas, logo imos ver algún exemplo moi pequeniño deles, pero que tivo moitos problemas porque eles entendían que o teatro era a maneira máis fácil para facer chegar a xente que usase o galego, que eso era o máis doado de todo, e fixeron un esforzo grandísimo, pero houve moita discusión a respecto de quen querían seguir cun teatro ruralista, cun teatro vello, cun teatro choqueiro, tamén nós se podíamos dicir, non? Algún humor, estáse perdendo moito o humor galego, e o humor que nos venden ás veces non é un humor que non encaixa, que non me falta. Eles tiñan claro que había que ir, non, a outro estilo e a outro modelo, moito máis en liña, non, co que na arte tamén defendía Castelao, non? Entón, sen máis, vou facer un salto, non, para parar aí, porque creo que con 4 ou 5 pinceladas do que significa a bonda, pero para decir, claro, como podemos trasladar iso que nos dixeron as Irmandades a hoxe, non? A hoxe. E enlazando despois tamén
co tema das mulleres nas irmandades, non, que un tema que este ano foi un ano especial niso, o ano pasado, non, e este ano estamos vivindo aínda diso, pero habería que avanzar máis. Por un lado, hai unha cuestión fundamental ligada a esta de que falamos galego por galeguismo, por vontade, por construción, porque queremos facelo e non porque non lo dixeron, non? E ese é un tema que aínda hoxe temos que reivindicar desde a perspectiva da artificialidade de todas as linguas, de que non nos veñan, non, con outros contos e de que como todas as persoas somos neofalantes, non? Esa idea de intentar dividirnos entre persoas neofalantes, non neofalantes e tal, é sentindo moito, eu xa sei que hai xente que o defende con moita boa intención, pero non é verdade. Todas as persoas neste país, aínda de momento, somos neofalantes, porque as persoas que aprenden o galego no berce, resulta que hai moitísimas palabras que lle faltan, hai moitas estruturas que non teñen, ao mellor non saben escribir, ao mellor non teñen problemas para ler, así que esas persoas necesitan, por que? Porque non teñen o conxunto total das competencias necesarias. En ese sentido, sería moito máis lóxico para a nosa poboación falar de persoas semifalantes ou parcialmente falantes, porque hai competencias que lles faltan, que non de neofalantes, porque todas as persoas, para ter todas as competencias distintas e poder falar con distintos rexistros, que é o que fai que unha lingua sexa lingua, todas as persoas neste país son neofalantes. Se non parece que só vale un modelo de lingua, non? O que teñen un tipo de persoas. E iso, esa discusión ten que ver tamén co legado das irmandades. Entronca directamente con unha das súas liñas de traballo. Outra das liñas que entronca fundamentalmente coas irmandades é que a lectura e a literatura ten que ver de maneira directa coa recuperación lingüística. Eles alegrábanse moitísimo cada vez que había unha obra literaria nova, cada vez que había unha novela. Sabedes que un dos problemas gordísimos daquela época era intentar conseguir unha novela grande, unha novela longa, o que non tiña, non? O galego parecía. Entón comezaron a financiar esas editoriais de novelas curtas, non? Para dicir que a xente empece cunha noveliña curta e a verse logo estirando, somos capaces de ir a esas novelas longas. E aí chegaron, non? As novelas longas, non? Dun Otero, dun tal. Fixadevos con ese bo saber facer, que tamén temos tanto que aprender, que era o reparto que lles tocou. A ti tócache facer novelas e tócache, porque Ramón Otero Pedrallo sempre dixo que ele era poeta e que se consideraba poeta e que quería ser poeta, pero a ver quen o coñece como poeta e tal, ao final el tocoulle facer esas novelas longas. O que é Otero Pedrallo é un magnífico contador de contos, un magnífico, aparte de orador, non nato, os seus contos, que son prácticamente descoñecidos, son boísimos. Habería que facer unha adaptación, porque ten unha escrita que é complicada para os ollos de lectores de hoxe, pero realmente como contador ten algún fermosísimo, non? Pero certo é que eles cada vez que sae os señores da terra celebraban e decían, xa podemos deixar de facer 15 días de descanso, porque isto xa fixo todo o que nós tiñamos que facer. As obras, a literatura como parte fundamental do movimento justamente de construción da nación. Era un elemento absolutamente fundamental, un movimento de orgullo, é un movimento que no noso caso acabou diseccionándose case en dous mundos, non? Aquí nesto pois teríamos que ver como algunhas persoas aínda son seguidoras desta liña e defenden sempre que lingua e literatura non deben ir separadas, non? Como Pilar García Negro, sempre defensora desa unión entre lingua e literatura. Tamén eles, as irmandades da fala, fixeron unha defensa moi grande de que había de que combater os preconceptos que había sobre o galego. Había que atacar toda esa enxurrada de cousas que se decían de nós, de que vostedes non falen máis que galego, de que lles era mellor falar inglés ou outras linguas, de que daquela época o castelán, hoxe xa é o inglés, xa damos o salto, de que co bilingüismo vai ter que haber dúas clases de ensino, como os metes nunha clase ou noutra. A verdade é que teñen moitísimo traballo feito para intentar desfacer os preconceptos. E logo hai outro elemento fundamental tamén, que eu creo que neste, que se avanzou moitísimo no ano pasado, eu creo que habería que seguir tirando por ese fío, porque a verdade é que estábamos, eso tamén para que o saibamos, igual que decimos que das irmandades da fala que se fala moito pero que se lee pouco, exactamente igual no caso das mulleres, da participación das mulleres nas irmandades da fala, comentouse durante moito tempo que eran as mulleres as señoras digamos, e que ese era o seu papel fundamental, que non aparecían, que non estaban. Claro, por suposto, estamos falando de hai moito tempo, se hoxe podemos coller calquera xornal e ver fotos de economía dos bancos de tal, de 50.000 mundos onde as mulleres están ausentes, imaginémonos pois nese momento. Mais o certo é que había unha importante presenza de mulleres, aínda que fose un número pequeno, reducido, tamén os homens eran pequenos reducidos. Antón Rimán Vilar Ponte e 4 máis facían a nosa terra, non creamos, poñendo un pseudónimo de aquí, outro de lá, outro
asinaba con iniciais, entre 3 ou 4 compoñían o xornal. Non nos creamos que eran inmensas cantidades de xentes que estaban detrás. E entón, cando se di as mulleres, claro, mulleres había menos aínda, pero tampouco eran tantos os homes. Pero eu creo que neste ano pasado descubrimos que mulleres, desde logo, había moitas, e era lóxico. Se nos fixamos nos textos doutrinais das Irmandades, na súa petición de igualdade de dereitos para mulleres e homes desde o primeiro momento, era lóxico que houbese. Fixádevos que houbo unha muller que participou na fundación das Irmandades, Micaela Chao. Estaba na reunión inicial das Irmandades, Micaela Chao. Houbo mulleres que estaban no primeiro número da Nosa Terra. No primeiro número da Nosa Terra aparecen como colaboradoras Filomena Dato e Francisca Herrera Garrido. É certo que logo Filomena Dato tivo moi pouca participación no xornal, Francisca Herrera Garrido bastante máis. Aparecían persoas que desde fora, estando por exemplo en Cuba como Mercedes Vieito, que mandaban moitísimos textos, non? Uns textos dunha calidade ademais e dunha radicalidade de Mercedes Vieito, pero fortísimos. Había persoas como, isto era o que eu pensaba decir, que non graven tal, para decir que me parecía a min que era un pouco parecido. Había persoas tan distintas como Corona González e Mariluz Morales, non? Dúas mulleres, e claro, unha delas como despois, pois, esta persoa acabou pasándose, non? Cambiándose de bando, non? Apoiando o bando fascista, pois sobre ela parece que corremos un tupido velo, pero Corona González ten artigos moi bons na época en que escribiu na Nosa Terra sobre temas diversos, pero sobre todo sobre defensas dos dereitos das mulleres. Ten un artigo moi bo para os pais que teñen fillas, intentando convencer os pais de que lles teñen que dar unha educación e darlles unha educación para seren independentes, para que non teñan que casar forzosamente, para que se fican solteiras, que poidan facer a súa vida con total normalidade. É dicir, que textos así moi fortes, non? E logo, fronte a ela, está unha muller tamén que é absolutamente fantástica, que ten menos presenza, pero que a presenza que ten e a relación que ten co movimento galeguista é durante toda a época, que é Mariluz Morales, non? Mariluz Morales é unha pioneira en todo, unha muller que foi a primeira directora dun xornal no Estado español, a primeira directora, neste caso, da Vanguardia, que estivo sempre galega, non? Da Coruña, pero sempre estivo vinculada e participou na campaña do Estatuto, que escribiu moitísimos textos a favor da lingua galega. É unha muller, ademais, moi moderna, é unha muller que escribiu crítica de cinema, unha muller para estudar desde o mundo audiovisual. Hai agora uns premios, non, audiovisuais que levan o seu nome, o nome de Mariluz Morales, fixo moitísima crítica de cinema, unha muller que estivo, xustamente porque foi esa primeira directora dun xornal, pasou polo cárcere, unha muller que logo foi apartada de todo e que volveu moitísimos anos máis tarde a poder exercer de xornalista. Unha muller moi interesante. Pois eu pensaba que Corona González e Mariluz Morales parecían así dúas figuras interesantes, pero desde dous modelos tan distintos como os que houbo aquí na exposición que houbo no Marco, comisariada por Rosario Sarmiento, non sei como se chama, cando na primeira, como se chamou, pero agora me oides decir, na exposición que houbo de mulleres, non a de transxénero, a outra, que era a de Rosario Sarmiento, entrabas na primeira sala, estaban Frida Kahlo e Xulia Minguillón, non? Fronte a fronte. A verdade é que son dúas cousas tan distintas e tan potentes as dúas, non? Unha desde unha concepción moito máis tradicional da que son as personaxes, non? Que aparecen aí na escola, en tal, e outra muller tan rompedora, non? Como Frida Kahlo, pero as dúas non teñen esa forza, non? Tamén Corona González e Mariluz Morales, non? Aínda que representen mundos diversos, xa me parecía a min que teñen algo que ver con iso, non? Como se chamaba a exposición? Non a Fostes Verdes de Vigo, eu que vin a vela de Santiago, non me digades. Eso é, as mulleres no silencio, sí señora, moi ben. Ben, pero aparte diso, as mulleres tiveron tamén moitísima forza e moitísima importancia en dous mundos, bueno, en tres, podíamos dicir, con estas primeiras mulleres que dixemos no mundo do xornalismo. É dicir, de aquí é ligada ás Irmandades e defendendo o Estatuto, unha Mariluz Morales, unha muller que exerceu tanto de xornalista como Corona González, mulleres do mundo do xornalismo. Logo houve as mulleres que participaban nos coros e que facían teatro. E esos foron un grupo moi importante de mulleres, as irmáns Chao, María Miramontes, vamos, hai cantidade de mulleres que participaron no teatro, ás veces, en principio, cando foi a primeira representación desa obra de teatro, A man de Santiña de Cabanillas,
as mulleres non dicían nada, poñían os nomes dos actores, pero das actrices non aparecían nin sequera. No mundo do teatro houve moitísimas complicacións porque os homes das irmandades, algúns deles, quixeron meter obras moi modernas, obras, por exemplo, que xustificaban o adulterio feminino ou que querían facer ver como pois unha muller que marchara da súa aldea para a capital e que logo volvía tiña que ter os mesmos dereitos a refacer a súa vida igual que un home que facía o mesmo, porque hai unha obra na que se contrapón iso, veñen dous que foran pois eso, que mocearan un pouco sendo rapaces, un rapaz e unha rapaza marchan, volven fora e volven despois de fora para a aldea e cando volven, pois o home quere facer unha vida moi independente, a muller tamén, pero todo é comparación, a muller non pode, el sí, así que foron obras moi escandalosas, tan escandalosas que unha delas, non, de Xaime Quintanilla non puido ser representada, era un escándalo que había un adulterio feminino e resulta que o home perdonaba a muller despois de ser adúltera e iso era absolutamente inconcebible, non? No momento, ao final non se acabou representando, non, a obra de Quintanilla nese momento, representouse máis tarde, pero non nese momento. Así que houve mulleres actrices que o pasaron moi mal por ser actrices, é dicir, que era moi difícil sair mulleres a actuar falando galego nese momento e nese contexto. E tamén houve un grupo moi importante de mulleres mestras, un grupo absolutamente fundamental. Fixadevos que sería este país se esas mulleres mestras que traían unha pedagogía moi innovadora, moi avanzada, se esas mulleres non foran descabezadas. O exemplo máximo era Elvira Bao, non? Se esas mulleres non que facían un modelo de ensino moi apegado á realidade, moi concreto, que querían tamén levar adiante esa escola da Irmandade tamén feminina, que pasaría, non? E insisto que iso está relacionado co que comentaba, co que xa vou rematar con ese tema inicial que sempre dá tanto que falar tamén, de se é verdade ou non que as mulleres en xeral falan menos que os homes, se teñen máis dificultades. Eu aínda non sei, esta semana o luns fixemos un acto ali na Deputación da Coruña, un acto raro en que abrimos as portas do Colón, ali o hall do Teatro Colón, como decía Xurxo Souto, deste rancio lugar da Deputación, estas paredes, non? Abrímolas ese hall e levamos dous grupos a celebrar a Semana do Orgullo LGBTI, veu Sofía Espiñeira, unha cantora de Mugardos, e viñeron uns coruñentos, non? Un grupo que xa cumpre agora 10 anos, que se chaman Chotoco Eu, non? Colocando os pronomes a coruñesa, non? Tal cal. E Chotoco Eu cantaban en galego e en castelán. É un grupo que ten bastantes, pero claro, a min chamoume moita atención. Eu era a primeira vez que os vía, a verdade, non sei, pero foi chocante que, sobre todo, os que cantaban é un grupo, creo que son 7, pero un grupo que fundamentalmente canta unha rapaza, cando canta ela canta en castelán, pero tamén canta un rapaz, cando canta el canta en galego. É dicir, que algo ten que ver tamén, digamos, co que cada un deles quere facer, non? Esa idea tamén de que nas mulleres, sobre todo, xa digo, cando digo isto todo o mundo di, pero que a labreja da aldea da miña casa, claro, sí, eso é distinto, pero cando estamos falando de mulleres, mulleres de clases medias ou clases altas, son as que teñen nese contexto, nese momento, pois, maiores problemas. Pois hai un opusculiño que este por ser tan pequeno, pero este sí podía ser o primeiro tratado de sociolingüística galega, que gañou un premio no ano 1929, publicase no 1930, é un concurso que se fai en Pontevedra, o concurso polo Día de Galicia do ano 1930, o concurso Falemos na nosa fala, e gaña o traballo García Barros. O tema é o seguinte: una vez limpio y fijo nuestro idioma, ¿qué resortes podrán emplearse para que lo adopten nuestras mujeres de la clase media y elevada, a fin de verlo entronizado en todos los ámbitos de la raza? O título está en castelán, o resto está en galego, pero fixádevos se a preocupación era que o poñían como tema justamente para que a xente desenvolvese. E fai un bo tratado García Barros onde conta cousas que podíamos dicir hoxe, non? Di, primeiro hai que explicar, hai que facer a análise de por que non o adoptan, por que non falan o galego, e logo hai que poñer que teríamos que facer, non? Entón di, por que non adoptan o galego? E di, en primeiro lugar, porque imposto o castelán e tendo que utilizarse oficialmente, a muller, sempre da banda do que impera, cree astra de botono adoptalo. Ou seja que, fijaos, a muller sempre da banda do que impera. Ten que ver iso, pois, temos que cumprir máis as normas sociais, por se alguén... En segundo, que, vexetando nun ambiente castelanizado, aunque sinta agarimo pola fala nativa, ven as súas relacións poucos exemplos que imitar, e síntese dominada por ese parvo medo ao ridículo.
Fixadevos que tamén na época, porque eu contei as mulleres das Irmandades, pero tamén houve moitos homes que escribiron sobre a necesidade de que as mulleres tiñan que implicarse máis. E mesmo, ás veces, textos que eran chamamentos ás mulleres para se organizaren, para faceren sociedades femininas que se fixeron, agrupacións femininas na Coruña a primeira e logo a partir de aí máis, nestes chamamentos ás veces non asinaban para non saber que quen estaba detrás, logo sábese polo estilo e polo ton era, en algún caso, Antón Vilar Ponte claramente, non? Pero tamén houve moitos homes facendo eses chamamentos porque tiñan, é verdade, poucos exemplos. O mesmo que en literatura, cando morre Rosalía, parece que as mulleres quedan moi orfas e hai homes que asinan con pseudónimos femeninos. É unha maneira tamén de chamar a atención para que as mulleres se sintan implicadas a escribir. En terceiro lugar, di el, porque sendo o linguaxe do pobo rural e da clase obreira, a muller das clases de máis arriba, ou que se cree pertencente a elas, que é tamén un dato importante, sente o prurito de non confundirse o que se figura conseguir producíndose en castelán. Isto derradeiro sucede maiormente nas familias procedentes dos antigos pazos. E logo dá fórmulas, así que fixadevos, se isto non ten que ver co que nós facemos, polo menos nos institutos, e eu creo que na universidade tamén, non? A respecto de planificación lingüística que temos que facer. E entón el di, agora sabendo que temos isto, que temos que facer? E el di, o primeiro, facer unha asociación de mulleres, porque se se ve unha soa non son capaces, teñense que ver grupo, así que temos que facer sociedades femininas, hai que avisar as mulleres e conseguir, non unha soa nin dúas non virán, pero se 4 ou 5 xa veñen, así que esas podense unir. E logo que lle podemos facer? Pois hai un medio que podría dar resultados e levar unha especie, fabricar todo máis artística que se poida, unha especie de divisa, o sea que unha chapa, un pin. Nos institutos estamos fartos de vender pins de non, fálame galego, cántame galego, galego durante un mes, galego a semana ou tal, ou sea, fágase do xeito que se queira, pero que se poña de moda levala, e dese xeito non falla, non? E tal. E logo, bueno, fala de unha asociación e de tamén de traer xente de fora para que o poidan, traer xente de outros países, non? Para que se poidan, e iso poderá servir para que a muller galega, non, acabe sentíndose e tal. El tamén, como fai moi ben, non, acaba o seu premio, o de García Barros, dicindo, un práceme garimoso aos organizadores deste certame por incluir un tema tan interesante. Só é un pouco lamentable que non nos redactaran no idioma propio e que se admita o castelán para un tema tan galego. Ben comprendo que é culpa do ambiente, que non é doado fuxirlle. Con todo, aí vai a miña aportación. Se algunha das ideas que expuxen logra virse para a súa realidade, será o mellor premio a que podo aspirar. Manuel García Barros, Astrada, agosto de 1929. Fixadevos se o texto non ten importancia e se non teria máis importancia que todo isto fose máis coñecido, non? Que ao final é do que falamos. E paro aquí, que non sei xa cando falamos. Se alguén de vos ten algunha pregunta, algunha intervención, algunha reflexión que queirades facer, que queirades colectivizar. Si nadie pasa sempre igual. Alguén Ti rompe o... Porque sempre é así. Que nos pasa tamén aos galegos? E as galegas. Bueno, eu o primeiro é que me encanta que sempre haxa un pequeno debate, non hasta as 12 da noite, pero sobre todo falar de ti, fatal que poas falar de ti pola charla que dixe, non? Eso é terrible. Que a veciña que a conserve moitísimos séculos. Moitas gracias. E con esa lingua viva dela. Así que moitas gracias polo teu traballo e pola tua inteligencia. Decir tamén algunha cousa curiosa, non? Eu penso sempre en positivo, que estamos mellor, que eu como sempre digo que teño tantos anos, xa pasaron tantas cousas, estamos mellor, estamos mellor que fai, xa non digamos, 40 anos, ou incluso, non? Estamos falando da época do fascismo. Por tanto, eu penso que sí, hai cousas anecdóticas, non? É curioso, unha cousa moi curiosa, ti que además eres un especialista, que é curiosa que eu teño familia en Lugo, en Ourense tamén, en Sober, por exemplo, en Berín, en Lugo tamén, en outros, bueno, quero dicir unha cousa curiosa, que unha cousa que cando eu vou por ali e tal, eu falo en galego sempre e tal,
e moita xente non me contesta en galego, non? Pero curiosamente me falan en castelán coa música galega. E entonces digo eu, entonces como eu me encanta vender pacíficamente, xa que a veces as batallas tens que ganalas con amor, non con armas, non? Entonces eu digo, pero vamos a ver unha cousa, home, se a música xa atendes, a letra é facilísimo, o difícil é ter a música. Eu, como viguese, como sendo en Vigo, recoñezo unha cousa, que me encanta, me falta música ao meu galego. Faltame a música porque temos música. E tal. Pero tamén, por outra banda, vexo unha cousa moi interesante que moitas veces hai que ter en conta. Eu vou ao supermercado e moitas veces vexo persoas, mulleres ou homes, que están mercando, entre eles o metal, e vexo que mercan cousas en galego. E eu, que son moi metiche para estas cousas, digo eu, home, pois que ven que mercan. Home, claro, entón me falan en español, en castelán, pero teñen conciencia de patria, é dicir, que mercan, isto como é galego, o merco. É simplemente dicir que por iso vexo que é en positivo, e como é en positivo creo que vamos a vencer. Hai unha cousa, remato. O alcalde este desgraciado que temos aquí en Vigo, un traidor de moito carallo, e tal, é curiosísimo, está mandando a xente a estudiar inglés, me parece moi ben. Pois eu soño con unha cousa, vai a ser positivo, coño, van a aprender tanto inglés que non van a falar español, e non van a aprender español, a falar en galego. E a tomar por saco. Son saudades de Paco Vázquez. E gracias, te mando un bico enorme. Gracias. É evidente que hai moitas cousas positivas, por suposto, porque eu creo que eso de decir que sempre, vamos, que o de atrás foi mellor non é verdade, pero tamén é certo que tiñamos que ter moito máis a conciencia de canto e como sería o país se non houvese o corte do 36. E eu creo que eso é importantísimo. E como nos furtaron toda esta historia, porque prácticamente é algo onde que está desaparecido, metido, ou se vémolo, vamos, cando falamos de memoria histórica e comezamos a ver xente que aínda descoñecía, pois eso, que o seu avó fora fusilado na guerra. Eu encontro-me agora que estamos facendo cuestións de recuperación da memoria e que ven alguén, porque puxestes vos aí na relación, investiguei e resulta que este era tío avó meu, a mí nunca ninguén me dixo nada na miña casa, nin tal, nin nada. Este tipo de descoñecemento, e eu, sobre todo, nalgúns ámbitos, ou avanzados que estaban, non? A cantidad de cuestións que tiñan moi claras, tanto desde o punto de vista de planificación sociolingüística, como desde o punto de vista, neste caso, eu creo que desde o mundo das mestras, que está por facer algo de recuperación de todas as mestras que foron represaliadas nesta época, hai algún traballo parcial, pero desde logo había que continuar por aí, e tamén de como foron as incipientes xornalistas. Era un mundo modernísimo. Non digo que nós non avanzásemos, claro, depende como, pero onde poderíamos estar se non fose justamente ese corte. Eu creo que iso é tamén o que sí que nos causa así unha certa frustración. Sí. Creo que é moi importante e últimamente parece que ese tema me ronda e é como algo redundante, ¿no? Que se coñeceramos máis a nosa historia, a respecto da lingua, a respecto da cultura, a respecto da memoria e de todo o que ocorreu políticamente falando no noso país, seguramente moita xente tería outra visión, ¿no? E tería outra posición diante nos hoxe en día en Galiza, ¿no? O problema é hasta que punto eso está presente, porque, a ver, a primeiro sitio onde podes sacar esa información é cando estudas. Bueno, claro, eu, o mellor, falo dunha época na que non se facía absolutamente nada, pero, de logo, no que foi a primaria, que era SB, que historia de Galiza ou cousa parecida, obviamente, nada de nada, non? Pero logo xa no instituto xa había a asignatura de lingua galega, había literatura, pero moitas destas cousas a mí non me chegaron nunca. Entón, até que punto eso hoxe está no ensino e hasta que punto é voluntario por parte do profesorado que se imparta ou que se fale deste tema, mesmo da presencia das mulleres ou do papel das mulleres no noso país, que tamén ten moito a ver co que sería o sentimento ou o despegarnos de determinados
posicionamentos, non, ou a respecto ao machismo e demais, tamén cambiaría moito tamén hoxe en día a forma de ver todo eso, non? Entón, non sei se eso está, digamos, estás no ensino, ainda que sea universitario, bueno, seguramente tens algunha visión diferente. Digo, tanto do punto de vista da lingua, literatura, como da historia, como está hoxe eso contemplado e hasta que punto depende de que atopes os profesores que realmente paguen a pena e te conten estas cousas e por aí empece ese formiguito, ¿no? Pois, desgraciadamente, ti mesmo dixeches, depende do voluntarismo de cada un dos profesionais, de que teñamos pois, un profesor ou un profesora que queira facelo. Claro, eu que non dei lingua e literatura galegas até terceiro da facultade, que xusto viña na xeración de atrás, pois lín bastante literatura galega no bacharelato, porque o profesorado que me daba clases de español quería que o lésemos, o profesorado que me daba clase de historia tamén nos recomendaba que o lésemos. Entón, era iso. E, sobre todo, hai unha cuestión para min que ten que ver con non saber sobre isto, que é como o ensaio non pasou a formar parte realmente das lecturas que hai que facer. O xénero do ensaio non está ben visto, parece que é difícil, pero sempre hai maneiras de facelo. Ti podes facer unha selección de textos do Sempre en Galiza e coller algúns. Ti podes, eso claro, ás veces metes únicamente como un paragrafiño pequeno relacionado máis con lingua galega, pero en literatura tiña que estar para estar á altura de outras cousas. Entón houve esa bifurcación e onde ensaio prácticamente non se lee. Entón, todo o que ten que ver coas irmandades a fala, eso está desaparecido, porque, claro, é un xénero xa conseguido, xa non é ensaio, senón que moitas veces son artigos de prensa, artigos xornalísticos, opúsculos, folletos, e todo iso en principio ten unha desconsideración grandísima no mundo académico, así que de aí está desaparecido. E, bueno, a historia das mulleres, que vou dicir, eso depende moito máis aínda do que a vontade de profesora que queira facelo, fundamentalmente mulleres, algúns homes tamén afortunadamente que tamén se van incorporando, pero con pouco, a verdade é que pouco, e depende de que esas persoas queiran xustamente moitas veces facer fincapé niso, senón aí hai unha lousa de invisibilidade total. Eu xa digo, eu creo que este ano soubemos un pouco máis, pero Elvira Bao, mesmo a propia María Miramontes, que ao final o traxe que era a costureira que así lle pagaba as cousas para que Ángel Casal editase, pero por favor, que María Miramontes era unha muller cunha conciencia moi importante e moi potente, pero durante moito tempo esa é a instalación. É evidente que facer esa recuperación é algo moi importante e que tiña que pasar de maneira transversal, pero o ensino non... Senón, logo dependemos das institucións, é dicir, de que entre aire novo nas institucións tamén, que habrá un pouco esas ventanas, non? Tamén. Temos ali outra palabra, Marise. Un momentiño, sociohistóricamente, te pregunto, temos outros lugares no Estado español que non tiveron unha crise tan fonda, supostamente lingüística, non? Porque apoiados, eu indín, polas clases privilexiadas ou o que for. Realmente eu sempre tiven esa percepción ou esa dúbida de que aquí en Galiza acontecía ao revés, non? Pero a miña percepción era a seguinte, que creo que as persoas que apoiaban a nosa cultura eran de tal nivel, que o dicías, tiñan tal conciencia e tal ubicación no futuro, non? En perspectiva, eu percibía que estaban moi por encima mellor das outras comunidades, digamos, tanto de Euskadi e de Cataluña, non? Que eran moi avanzados para o mundo que lles tocaba vivir. E eu creo que foi iso precisamente o que supuxo unha cerrazón tan brutal, porque foi brutal aquí en Galicia, a represión que houbo ao respecto de todas estas grandes persoas, non? Quero dicir que dentro da dificultade que había de que non eran as clases altas as que o apoiaban, si había un nivel moitísimo máis amplo ou moito máis avanzado que nos outros lugares, non? Que era máis cotear por as persoas que respaldaban as súas linguas. Por un lado, penso que o mellor, ou te pregunto que si quizáis foi a virulencia tan grande porque este grupo, que non eran tan poucos tampouco, tiña un peso e unha proxección tan avanzada no tempo. Non que dices somente na lingüística, non? Eu tiña un avó que eran os hippies da época dos anos 20, entón, pero a uns niveis increíbles. Quero dicir que aquí sempre se deu o pequeno moi avanzado, non? O que é puntual,
e despois o grande, que era o de todos, moi atrasado, por un lado. E despois o que dicía Manuela, eu recordo na miña formación estudantil que para os nosos mestres ao longo dos anos 70 todo isto era un orgullo dar as clases en galego. Eu percibino nos colexios nos que estive, no instituto que estaba, e recordo as clases de matemáticas, que para nós era un impacto grande, non? Dar clases de matemáticas, como podías percibir conceptualmente todo aquilo que te dicían, e eles non mudaban, o sea, lle dicías ti, mira, que non te entendo o que me queres dicir, isto que significa, porque non tiñas unha concepción lingüística ampla, non? De verdade, nesas épocas era un verdadeiro orgullo, era unha sensación de avanzar de novo, volvamos a tomar o verce destas persoas que falabas antes, e loitaban, ou seña, eles estaban por conciencia dando clases en galego. Que pudo acontecer, que burato negro tivemos na suposta transición para que as cousas fosen tan rápido e tan aceleradas. A ver, sobre a primeira cuestión, porque eu creo que son dous temas nun, non sei se os mesturaches. Un dos temas é como é a situación da lingua galega a respecto de outras realidades lingüísticas. Claro, aí que a situación da lingua galega hai anos era moitísimo mellor, non? Partía dunha situación de moitísima máis vantaxe porque había moitísima máis poboación que o falaba a respecto de Euskadi ou mesmo de Cataluña. Que pasou que a política lingüística foi tan desastrosa que aquí foi para baixo, mentre nos outros lugares foi para arriba. A nosa situación sempre se asemellou moito máis á valenciana, onde había moitísima máis xente que o falaba, pero tamén non había ese orgullo, esa conciencia, esas tamén elite que o defendese, non? Non sei se eso é unha cousa, e outra cousa é, claro, que dis da represión. A cuestión é que aquí houve unha represión brutal non habendo guerra, porque noutros lados había frente. Noutros lados había frente e había guerra. Entón, pero aquí, sen haber guerra, aquí houve unha represión brutal, sobre todo, agora que o estamos sacando a luz, con todo o que foron cargos públicos. É dicir, a inmensa maioría, que agora sabe, de xente que era concelleiro, concelleira, alcaldes, persoas que tiñan representación, eso foi unha cousa totalmente brutal con eles e con todas as súas familias, non? Porque moitas veces cando se dinos agora só encontramos unha concelleira en Boiro de toda a provincia da Coruña, asasinada durante esta época, había, pero resulta que, claro, todas as familias, e que lle pasou a todas esas mulleres e todo iso tal, pero eu creo que despois, digamos, tamén houve naqueles momentos moitísimas relacións, eso sería outro capítulo, internacionais, sobre todo con Cataluña. Cataluña era un exemplo, un modelo a seguir, traían grupos de teatro cataláns e portugueses, esa era unha das obsesións das irmandades tamén, traer aquí modelos que pudesen ser referentes, e había tamén ali unha cultura moi avanzada a ese respecto. As elites do campo do nacionalismo no mundo cultural sempre foron moi transgresoras e moi innovadoras e moi modernas. Sobre o que decías das matemáticas, non sei, ás veces parece que estamos, aínda que, digamos, avanzamos, pero sempre nos dá a sensación de que volvemos a estar outra vez discutindo o mesmo cada certo tempo. Logo, cando avanzamos e superamos e somos capaces, eu creo que non volvemos ao mesmo punto. Creo que avanzamos máis, pero hai certas cousas sobre as que estamos. A min deronme clase de matemáticas en galego co colectivo Bacaloura daquela en primeiro. O que se facía daquela era algo que nos enganaban tal, bueno, que estaba moi ben que nos enganaran, era o que tiñan que facer. Me pasaban por ali e dicían, a ver, o profe, en que queredes, en galego ou en castelán? Eu lembro que na miña clase saíra en castelán, éramos a inmensa maioría galego falante, saíra en castelán. Dixo, vale, empezou o primeiro día, o segundo dixo, eu creo que entendedes en galego. Vale, e tal, seguimos en galego todo o tempo, non? E tal. Pero logo, cando cheguei a dar clase primeiro ano, estábase discutindo outra vez se podía dar matemáticas en galego. Outra etapa máis ou menos de normalidade, logo agora outra vez volves a discutir. Entón, hai certos temas que eu entendo que ás veces non son cansinos, por iso digo que había cousas sobre as que xa non había que estar discutindo, que tiñan que estar. Entón hai pouco, e iso creo que era un pouco que se refería a Manuela, se houvese máis coñecemento lingüístico forte do que son as linguas, o que significan as linguas, que é importante ese coñecemento, que é importante que todo o mundo saiba, non? E que non faga relacións absolutamente absurdas, tal, todo iso, non? Daría lugar a unha sociedade con moitísimos menos prexuizos. O problema é todos os prexuizos que derivamos da falta de coñecemento lingüístico que temos e da falta de coñecemento histórico. Entón, por iso é que sobre este tema xa sabemos, todo o mundo pode opinar e todo o mundo pode falar e todo o mundo pode dicir as maiores barbaridades. Ese sí que é un problema que se solucionaba coa educación, se a educación fose, pois iso, nunha liña de potenciar eses coñecementos. Bueno, entón vou entrar pola porta que abriu Manuela.
E tamén decía aquí Marisel, e ti mesma falabas agora tamén do tema histórico e tal, falouse moito, sobre todo ano pasado, das Irmandades, porque foi o centenario e todo isto. Pero eu recordo unha frase de un comentario unha vez de Francisco Carballo que decía: o golpe do 36 furtou nos varios premios Nobel. E falaba da xeración Nós e do Seminario de Estudos Galegos e tal. E é un tema que non ten así moita divulgación, moito coñecemento, polo menos tan extendido ou non tan extenso como das Irmandades, como o Partido Galeguista, como... E era unha cousa que eu creo que habería que... Porque despois hai veces que sintes, escoitas falar de Vargas Pondal, escoitas de tal, e eran verdadeiros xenios, eran verdadeiros adiantados, eran xente ao nivel do Escurí e de toda esta xente. Sí. Foron completamente, anulados, fusilados ou despois ninguneados, como foi para fundar durante moitos anos e todas estas cousas. E iso, eu creo que tamén habería que poñer en valor esa xente, porque foi realmente un movimento científico impresionante. A xente ligada ao Seminario de Estudos Galegos, absolutamente toda ela era dun nivel importantísimo, e non só, e como diste, non só en literatura, aí en moi distintas estudos, igual, se queres de poñer de antropoloxía, de ciencias, de botánica, de etnografía, hai cousas realmente que son magníficas e que sí, que tamén, porque despois todo iso tampouco se sabe onde está, porque logo ao final onde temos pois iso, un museo, un lugar, un espazo onde digas, mira, pois aquí temos esta historia para ir visitar, ao final todo ciscado, é un problema. Sí, vamos a ver, a mí con respecto a isto hai unha cousa que é a seguinte, vamos a ver, efectivamente, tanto en Galiza como Euskadi, como nos países cataláns, o que pasa, a historia é distinta totalmente, a todos os niveles. Entón, eso sí ten influencia. Por exemplo, o caso do euskera en Euskadi, pensade que ali quen conservou realmente o euskera foi o clero, non foi a xente tal, foi o clero, porque eran os únicos que sabían escribir, claro, é un tipo de idioma moi máis complexo que tal, entón quedou reducido aos caseríos e tal. Eu cheguei a conocer, e non fai moito, fai poucos anos, unha muller que ela falaba euskera e non sabía falar español hasta os 14 anos. E a nai foi a primeira profesora que deu euskera en Euskadi, o sea, despois da Guerra Civil. O sea, fixádevos tal. Que pasa? En Euskadi hai eso. En Cataluña o idioma é moi distinto totalmente. Ali, a parte, se non fora a migración, eu estou convencido que Cataluña estaba noutro nivel, xa fai moitos anos, Claro, eu teño claro. Que pasa? Están as clases medias da burguesía. A burguesía en Euskadi, a burguesía hai burguesía catalana e hai burguesía euskera. Aquí non hai burguesía galega. Iso é unha cousa que é fundamental. Fixádevos nun aspecto que é o seguinte. O PNV, por exemplo, que a nivel político, que iso conta moitísimo, os anos que ten 100 e pico de anos. Aquí, en todo caso, o primer nacionalismo como tal que aparece é no ano 31. En Cataluña, aí hai unha cuestión que é excelente. Eu non recordo ahora en que ano se fundou o primeiro partido nacionalista, que foi Esquerra Republicana, se non me equivoco, pero debeu ser tamén polos 20 e tantos ou así, que non foi moito despois de aquí, pero claro, iso porque foi unha evolución, porque antes estaba a Liga Catalanista e todo isto, e aí claro, e aquí, por exemplo, o primeiro movimento que aparece son as Irmandades da Fala, e que son nacionalistas a partir do ano 1918, non antes. E fixadevos que desde o 1918 hasta o 31, ainda que eu a min as Irmandades da Fala, imaginadevos que hai a discusión que hai de participación en política ou non, que a discusión aí foi tremenda. Vicente Risco por un lado e os Villar Ponte por outro, e como os Villar Ponte e algúns outros ainda entran na Orga. Na Orga, que era unha organización, se chamaba así, Organización Republicana Gallega, textualmente, e que despois terminou sendo española totalmente, o sea, con Casales Quiroga e por aí. O sea, e incluso despois que participaron así nas eleccións, e creo que Antón Villar Ponte, algúns deles, se integraron no Partido Galeguista non cando se fundou, senón ao final. Os únicos que se integraron foi Castelao, Temporatos, esos sí que se participaron.
Claro, todo isto hai que ter en conta. Entón, a mí me parece que o idioma, a ese nivel, no idioma, non se pode separar da conciencia política. Aí, claro, é das clases sociales, a nivel de que aquí, por desgracia, o que queramos, pues, históricamente, a burguesía ou a sectores, a nobleza, todo eso se marchou. Eu recordo, por exemplo, en Vigo, eu estudiei en Vigo, o sea, todo o bachiller e todo. Aquí non falaba galego, e falades do sistema que decía aquí Manuel. Bueno, no meu sistema, que é do plan do 57 de bachiller, fixados que eu, a primeira noticia que tuve, pero real, foi en cuarto de bachiller que me nombraban a Rosalía de Castro, tal, pero nada máis, e despois en sexto e emprego, que era o que era despois COU, sí, porque tuve un profesor determinado, e entonces, pois tal. E aí, claro, que pasa? Eu sempre fui a persona que tuve interés. Entonces, de aí, pola miña conta, que a mí ninguén me explicou nada. Xa non digamos de historia, deso nada, eso a mí non sabía ni que existía, porque é así a realidade. En literatura, eu cando descubrín, era unha persona que me interesaba, que non é tal, e aquí Balbino, eu, que é das persoas maiores, e non é por nada que están aquí, o sabe igual. Bueno, xuventud acumulada. Bueno, que eles non me refiero a edad. Pero aquí, fixaros que aquí, o único que aparecía decir era Rosalía de Castro, non era outra cousa. Porque os libros que había en galego, as librerías, e falo con conhecimento de causa real, non os tiñan. Porque as librerías visitábamos a policía. E non os podían ter, e Galaxia, que era daquela asunto con cartelos, as únicas editoriales que tal, se volvían todas para que tuveran os libros. E entón, en Vigo había unha librería ou dúas con un moito que se atrevían a ter os libros de galego máis ou menos á vista. O que está pasando hoxe outra vez, e hoxe non é a policía, pero hai uns medios de coerción distintos. Claro, entón, hoxe, fixados que en Galicia cantas librerías hai que teñen os libros como este Cartabón. E os quioscos cosemos. En Vigo, por eso, eu conozo as librerías de Vigo, conozo máis, non só conozo as de Vigo. E hai, penso que, hoxe, mira, hai 50 librerías en todo Galicia que teñen libros en galego, na práctica. Por que? Non sei xa saberá. Non sei xa verá 50. Bueno, xa tal. E que pasa? Volvemos a unha época igual que fai 40 ou 50 anos. Claro, non se vende, entonces vai moito da conciencia do libreiro e todo eso. Que quero dicir con isto? Ou nós tomamos conciencia a todos os niveles, a nivel cultural, de implicar mínimamente en todas as vilas, en as cidades e tal, a lectura, actividade cultural e todo eso, ou senón nos vai mal. Eu penso que aí temos que facer por aí. Despois hai unha cousa que a mí quería resaltar, que sempre estudiar. Mirad, eu coincido plenamente. Eu, para mí, ideolóxicamente, penso que do virocinio que hai, despois, de esa parte de Rosalía, que é de outra época e tal, pero eu creo que nas hermandades, exactamente, é Ramón de Arponte. É Castelao, que entra aí, e despois, efectivamente, o libro, A Doutrina Nacionalista, é un libro que ten dificultad para ler, aparentemente, porque non é un libro que teña literariamente, igual que pode ser o Sempre Galicia, pero sí, quen teña a paciencia de lerlo un pouco e tal, se ve clarísimamente que Ramón de Arponte, para mí, é fundamental. E máis, fixademos que incluso despois do 36, hai poucos que o superen, a ese ideolóxicamente, a parte de Castelao, está Suárez Picario e tal, pero vamos, Bueno, unha cosa, eu quero un minuto, nada máis, porque me mencionou e teño que responderme un pouco. Dereito de alusión. Non, nada máis unha cosa que do meu optimismo de que estamos moito mellor e que vamos a seguir adiante, e que eu no ano 60 e pouco, non me acordo xa, di unha conferencia en Vigo sobre este cooperativismo industrial, pesqueiro, etc. E tuve un atrevimento de dar en galego. E di nada. E resulta que cando rematou o acto, o sair,
había unha parella da policía que se chamaba Policía chamábanse Político social. E tal. E total, que me levaron metido. Non me puseron esa esposa, teño que reconocer unha cousa. Eu son burgués, fillo de burgués, neto de burgués e tal. Pero salín retorcido, salín mal feito, dijo. Entonces, que lle vou a facer? Pero a policía fascista distinguía moito a los señoritos dos traballadores, ou as clases medias, pero que non chegaran a ser ricos e cultos, non? Entón levaron a comisaría, me trataron como se fora eu un señorito, claro, era un señorito, comer rebelde, pero un señorito. E tuve que asiñar un documento que me fixeron que o fixeron eles, pero eu dixen que non o asiñaba, porque que me condenaban por falar un dialecto prohibido. E dixen eu, asiño todo, que reconozco que diga conferencia en galego, pero ustedes me teñen que borrar, porque eu mandando ali, eu tenía 40 tantos anos. E dixen, no, pero isto mo saca, porque isto é mentira. O galego é un idioma perfectamente, e desde fai moitésimos séculos. Pois o borraron e asiñei. Ao cabo de 20 días, chegou un motorista que eu tiña un chalé ali na onde é a plaza de Independencia. Chegou, sinto que unha moto para diante da porta da finca e tal, e aí baixa un policía, un motorista daqueles que eran policías e tal, e me entrega un sobre así grande, lacrado. Abrinlo e o sobre decía que por non sei que, por non sei cuánto, por o artículo de mentes estudiantes, queda usted condenado a 7 anos de desterro a Jarandilla de la Vera, que por certo é unha vila preciosa, e tal, queda usted o exilio de 7 anos a Jarandilla de la Vera ou unha multa de 75.000 pesetas. Tuve a sorte de ser rico e tuve que pagar 75.000 pesetas, que era o que valía un coche cojonudo. Por lo tanto, a min, estos cabróns que están gobernando, me deben 75.000 pesetas, máis así intereses, hostia, entón me deben, carallo, pois seguramente que 200 ou 300.000 euros. Polo menos. Bueno, é unha anécdota, pero quero decir que vamos a mellor, carallo. Vamos a mellor. Ben, pois creo que ata aquí chega o debate. Seguimos agora fora cun café, que eles tamén, a librería tamén quere pechar, quere descansar. Quero agradecerlle a Goretti San Martín o desplazamento ata aquí, ata Vigo, que nos fixera a visita ao sur. Así que moitas grazas, Goretti. E grazas a vos.